E agora, este ano, métense vostedes a saco, xa empezaron en anos anteriores, pero este ano van a saco contra o dispositivo de loita contra incendios forestais. Non lles chegou a vostedes con que durante todos estes anos non fixeran a reposición de efectivos nas brigadas que dependen directamente da Xunta de Galiza, que nos 2 últimos anos saíran ao monte en moitas ocasións brigadas, por chamarlles de algún xeito, formadas únicamente por 2 traballadores porque non se sustitúen nin as baixas nin as xubilacións. Non se contentaron vostedes por non contratar as necesidades que hai de axentes forestais, senón que agora entran directamente a saco no dispositivo. Xa no verán pasado optaron vostedes por darlle a ganar a unha empresa que non é galega, a Traxa, cando temos un instrumento público, galego, 100% público, que a empresa pública se haga e que os beneficios, polo tanto, en caso de habelos, poderían revertir no noso país, pero a vostedes prefiren que os tributos, que os recursos, que os cartos públicos acaben no peto de Madrid. Non se foi abondo eso para vostedes, senón que este ano pretenden xa o desmantelamento integral dun dos alicerces da política de loita contra o lume, que é, por un lado, o mando único e, por outro lado, a profesionalización do dispositivo. Porque si, señoras e señores deputados, volvemos ás brigadas municipais, volvemos á brigada da alparagata e do batelume sin ningunha formación e volvemos ás brigadas do clientelismo puro e duro para que os alcaldes contraten e repartan esmola e miseria durante 3 meses a persoas para integrar esas brigadas.